Bueno, a verdade é que rouboume parte da miña razonamento o señor Losada. E hai unha pregunta clave que xa fixo el. Por que Cataluña e País Vasco investindo máis do dobre que Galicia en términos de PIB, non en términos económicos, que moitísimo máis que o dobre, en CPI, en compra pública innovadora? Pois tamén o enunciou, porque para que a compra pública innovadora sexa efectiva ten que haber un ecosistema con certo nivel de maduración, cousa que en Galicia non había cando se iniciaron estes procesos. E cal é a conclusión? Que o que se leva feito hasta o momento non ten nada que ver ca compra pública innovadora. Eu respeto moito a directora da Axencia Galega de Innovación, pero a verdade é que cando veñen a estas comparecencias parece que veñen a ter a excusa para despois facer titulares de prensa, porque o normal é que tivéramos información previa de todo isto que nos está a contar, que tivéramos información previa de en que fases están todos os procesos de compra pública innovadora, que para coñecelo hai que acudir a publicacións de outras administracións, non da Xunta de Galicia, que non hai maneira de saber en que procesos, por exemplo, están as 11 CPIs que teñen relativas ao tema de drones, todas as CPIs que ya teóricamente, as teóricas CPIs que se desenvolveron no ámbito sanitario, que para coñecer como se desenvolveron hai que acudir a publicacións de outras administracións, é realmente sorprendente. Por exemplo, para coñecer como se desenvolveron todas as teóricas CPIs, do período anterior en temas sanitarios, hai que recorrer á Plataforma de Innovación de Tecnoloxías Médicas e Sanitarias en Madrid, ou a Generalitat de Cataluña, que fixo un informe bastante exhaustivo sobre varias CPIs, que si se analiza, se concreta e se demostra que o que se fixo en Galicia non ten nada que ver ca CPI, sino que era directamente contratación pública a certas empresas, e nada máis. Non ten nada que ver co que é a CPI. E para que un proceso de CPI sexa verdadeiramente efectivo, e por eso en Cataluña, en País Vasco, fixeron primeiro a primeira fase, e agora están empezando de maneira moi forte a aplicar a tecnoloxía CPI, es que tanto as empresas e a administración que vai xestionar o proceso teñen que ter unha ampla formación e información de como debe de desenvolverse e os procedementos de planificación e control. Unha das preguntas que iba a facer era si se fixo esta fase previa de información e formación, tanto ás empresas como á administración, pero xa me acaba despois na súa intervención se acaba de adiantar de que non se fixo, que o van a facer agora. O van a facer agora, por lo que dixo, que van a facer cursos de formación para os funcionarios, que van a facer cursos para as empresas para que entendan as tecnoloxías CPI, pero levamos gastados a non sei cantos decenas de millóns ou centros de millóns de euros, que vendo como foron os procesos se aprecia precisamente que a xente que estuvo involucrado en eles non tiña nin idea do que é unha CPI. Porque uno dos primeiros problemas é que eu preguntei a varias das empresas cando estivemos en Rozas, que hubo xente que lle molestou que preguntáramos. Parece ser que os diputados temos que ir aos sitios de paseo a aplaudir e a sonreír. Bueno, pois falando con eles me di conta que a maioría non teñan claro cal é a diferencia entre compra pública precomercial e compra pública innovadora. Eso é un elemento fundamental. E pensamos, tal e como se están desenvolvendo os procesos, precisamente por la ausencia total de información solvente que temos, es que non hai un cuadro de técnicos e funcionarios con formación suficiente para unha evaluación deses procesos. Nos gustaría saber quen forma, por exemplo, as comisións que evalúan as concesións. Ademais, as concesións precisamente son o contrario total da CPI. A CPI ten que ser de competencia virtuosa. A CPI non pode ser pedir, detectar necesidades, pedir propostas ao sector e depois adjudicárselo a unha ou a dúas empresas. Eso non ten nada que ver ca CPI. E vostedes están adjudicando, de feito, hai noticias, claro, todo isto por titulares de prensa, porque non hai ninguna información fehaciente que desenvolva a Gaín para que teñamos unha información concreta. Pero, por exemplo, hai alguna das 11, alguna, o que leímos era que va a haber competencia
competencia entre certas grandes, a maioría son grandes empresas, e que unha das mellores posicionadas, por exemplo, era Boeing. E Boeing parece ser que estaba como unha das mellor posicionadas para levarse unha desas CPIs, creo que con un orzamento de 6 millóns de euros. Eso non ten nada que ver con CPI, eso é contratación a unha empresa para desenvolver un proceso que ao mellor, como decía o señor Losada, lle interesa máis a empresa e di, mira, voy a desenvolver unha cosa que necesito para mí e me lo va a pagar a Xunta de Galicia. Porque en todos os procesos de CPI verdadeiramente virtuosos empezan traballando en unha mesma concurrencia entre 5 e 6 empresas en función da evolución das fases e dentro desa competencia virtuosa entre as empresas van caendo algunhas das empresas que forman parte da primeira, a mellor na primeira fase entran 6 empresas, na segunda pasan 3 ou 4, e na última, a mellor, na fase xa de prototipado e de solucións concretas, pois quedan 2. E ademais, evidentemente, recoñecendo toda a aportación, porque claro, hai que garantir a estas empresas que, aínda que quedaran polo medio dese proceso de competencia virtuosa, que a súa parte de aportación ao proceso teña un recoñecemento final. Para todo eso ten que haber un protocolo clarísimo de recoñecemento de licencias, de participación en patentes. Eu, nos plegos de contratación destas CPIs, non vin por ningún lado como se concretarían esos repartos, por exemplo, de royalties, porque todo eso ten que estar perfectamente determinado. Non se pode deixar al albur de xa o iremos mirando máis adiante. Ten que estar xa nos plegos de condicións. Eu, a mellor, hai algúns, e vostedes nos poderá facilitar, en donde sí se desenvolveu, por exemplo, todo o regulamento legal complexísimo que ten un reparto de royalties dentro dun proceso deste tipo, porque eso que dá garantía a unha empresa a entrar en un proceso, porque se unha empresa di, mira, vou aportar o meu talento, o meu coñecemento, a miña proposta de valor, e ao mellor quedo fora a mitade do proceso porque hai outras empresas que enfocan máis hacia o resultado solicitado, e me quedo sin nada. O sea, todo eso ten que estar previsto. Entón, eu non sei se desenvolveron todas as cuestiones previas para que realmente todos estes procesos tuvieran a calificación de compra pública innovadora. Vostedes seguro os coñece, tanto na fase de evaluación de necesidades, conocimiento do mercado, definición das prescripcións técnicas, definición das condicións das licitacións, etc. Todo eso, a su vez, se desarrolla en casi 40 hitos que a tecnoloxía CPI, bueno, non o vimos comentar, porque seguro que vostede o coñece moito mellor que a min. Eu non teño claro que todo eso se fixera así, porque o resultado non ten nada que ver co que a nivel internacional se desenvolve en esta tecnoloxía que para nosotros é absolutamente fundamental. Pero o que todos os organismos europeos que traballan no ámbito do CPI, e volvendo ao principio da miña intervención, recomendan que se aplique en territorios con un período de maduración, de innovación, de tecnoloxía, de I+D+I básico tamén, con un grado de desenvolvemento alto, y que si no lo hay, previamente hay que hacer un esfuerzo enorme de formación a las empresas, tanto de formación como de información, para que todo lo que he comentado de todos estos procesos realmente pues dé tranquilidad a las empresas, coñezan exactamente cal é o proceso e como poden controlalo, ¿no? E se non pasa o que pasou, e un dos temas o mencionou vostede, eu xa non prefería olvidarme do tema da Smart City da Coruña, 12 millóns de euros tirados á basura directamente. O anterior goberno municipal contratou a unha compañía que depois a su vez o subcontratou a non sei cantas máis. Eu me gustaría saber que rendibilidade social real para os cidadáns da Coruña en este momento ten esos 12 millóns de euros que se gastaron fai 6 anos ou 7, realmente en este momento non se, por qué? Porque realmente non se seguiu unha tecnoloxía CPI. Se hubieran entrado 6 empresas inicialmente, hubieran competido, depois outro dos problemas que temos é precisamente a CPI é innovación, non é I+D. Entón, os procesos de desenvolvemento de todos estes procesos teñen que ser curtos, entre 18 e 24 meses teñen todos os que he analizado por, todo o que tuve acceso a nivel europeo, en Cataluña e no País Vasco. E aquí hai moitos procesos que se iniciaron a principios do 2017 ou a mediados do 2017 e non temos idea en que situación están, se están na fase 1, cantas empresas entraron, cantas pasaron a fase 2, cale vai ser o período total de desenvolvemento. Gustaríanos, de verdad,
señora directora, ter toda esa información. Non sei se están en disposición, eu lle podo, non lle vou a facilitar porque vostede as terá como se fai isto, por exemplo, en Cataluña, e se vostede estaría en disposición de facernos de los 11, por exemplo, non sei se hai máis en este momento, aparte dos 11 do polígono de Rozas de Drons, de como está esa situación e nos podría, por exemplo, informar tamén de quen decidiu, que formación técnica en aeronáutica ou en tecnoloxías de vehículos no tripulados había nesas comisións de evaluación. Bueno, unha información clara que permita, a próxima vez que vostede comparezca, poderlle aplaudir ou poderlle criticar. En este momento, simplemente, ter a impresión que o que se leva feito a este momento non ten nada que ver ca CPI. Moitas grazas.